Hola vos. Vos, Hola. quen anda aí? Quen anda? Quen está aí ao teléfono? Pois eu chámome Andoriña. É un nome bonito. Estou aquí... Nada, é que estaba escoitando a radio. Ajá. E sentinme un pouco interesada, non? Por coñecerte máis a ti, Remiro, porque parecesme moi interesante. Bueno, pois alegro-me moito. A ver, entón, a ver se chegamos a un acordo. A ver como é a cousa. E logo, ti de quen vai sendo. A ver, contame así, porque eu prefiro que fales ti, porque eu poño moi nervioso, me cago en Dios. Pois eu é que non son galega. Eu estou traballando aquí porque eu son de Alemaña. Son de Alemaña. Non me parecía, non? Sí. Dios me reciba da gloria. Son unha persoa que encanta viaxar e coñecer mundo, non? Entón vin aquí porque, eu estudei, teño varias carreiras, teño filosofía da humanidade, teño humanidade da necroloxía, teño bioloxía da foroloxía, teño foroloxía da humanidade. Estou moi preparada, non? Entón, pois, saímos aquí en traballo e vin a traballar aquí un bon traballo en Telepizza, repartindo pizzas nun vestido. E como escoitei que tes unha borrasca, pois igual moitas veces podías acompañarme, non? A mí a pizza gustame moito, ademais a das 4 estacións, me cago en Dios. Sí, temos unha oferta desa. Pois eu non sei, se queres falamos así un pouquinho máis bueno, antes de nada, yo non sabía que eras de fuera. Te estoy hablando del gallego y a lo mejor me estoy pensando ahora que igual no me entendiste nada. No, entiendo. Entonces yo no tengo ningún problema en hablarte en otra cosa. Porque, sabes, tengo, por favor, aunque no tengo tantos estudios como tienes tú, también tengo parvulitos de segundo y más cosas, ¿no? Entonces a mí no me supone ningún esfuerzo, ¿eh? Como veas non, tú. que va. Non, eu prefiro incluso que me fales o galego, porque estou, pois, iso como se decía, coñecendo esta terra, esta lingua e todo, non? Eu vim aquí, pois, un pouco para coñecer a cultura galega, non? Entón, por eso quero contactar con xente, porque aquí estou un pouco perdida, non? Entón, pois, escoiteite, vime interesada. A min encántame, vin aquí polo verde, non? Polo verde da Galiza, dixeronme que era fantástico, que encanta, gosto moitísimo do monte, gosto moitísimo. Ti gostas do monte? Non hai queixa, me cago en Dios. Eu vou moitas veces, porque temos un meu cuñado máis eu, meu cuñado ten un robe, e vamos moitas veces temos un monte, plantamos os eucaliptos eucaliptos non me fai moita ilusión, porque non teño máis remedio. E depois, por exemplo, tamén a mellor estou na casa e se mascarallo unha lavadora e non teño pondo tirala e collo mando tiro non pouco máis Remiro. Non que son eu moi amigo de ir ao monte. Andan as culebras, andan todo, me cago. Están no seu hábitat. Teño culebras. Cada vez que vexe unha me cago na luna, se non lle mando un partos ao medio. Partos en 2 cachos. Non debes facer iso, Remiro. A natureza está para disfrutar dela. As serpes están no seu hábitat. A min a natureza encanta. Eu, por exemplo, algo co que disfruto moito, con algo tan sinxelo como con as postas de sol. Toda esa cantidade de cores, de matices, non que hai nunha posta de sol. Ti gostas das postas de sol? Iso que cando se pon todo negrido, así que se vai o sol, non? Cando vai ser pola noite. Eu iso non te creas, non? Sabes por qué? Porque coincídeme coa telenovela que dan unha telenovela na tele a esas horas. É máis, ou estou coa telenovela ou estou con Jalloso ou con Super Piñeiro. Eso é o que fago eu a esas horas. Por iso nunca me coincide ben. Por outra hora, pero esa hora non me van ben. O que pasa que a natureza non pode esperar, non? A natureza vai ao ritmo que vai. Eu disfruto facendo moitas cousas, ollando para a lúa, por exemplo. Podría estar, encántame facer yoga, non? E moitas veces, pois vou e poñome nun campeiro por aí a facer yoga ollando para a lúa, porque a lúa é maravillosa. Eu cando ollo para a lúa vexo tantas cousas. Ti que ves cando ollas para a lúa, Remiro? Eu vexo, principalmente vexo un redondel, non? A non ser que falte un cacho ás veces como está, cando falta un cacho dun lado ou do outro, pero en principio vexo un redondel blanco.
simplemente. É moito máis, a lúa é moito máis. A lúa é fantasía, a lúa é magia tamén, non? Que tes unha sorte de viver nun sitio tan maravilloso. O meu soño sería coñecer aquí a alguén. Non sei. Vamos ben. Viver nunha casiña de pedra con hortiña, con as leituguiñas. Non sei, con todas esas cousiñas tan sinxelas que eu tanto valoro, non? Para min eso é a felicidade, non? Pois eu teño, curiosamente teño unha casiña, unha casa grande que é un pazo antigo dunha herencia, como tocou a min. Caramba, encantan os pazos. Estou poñendo moi bonito. Antes era todo de pedra, me cago na lúa. Ora, sabes que fixen? Reslevei e mandei plaquetar de 2 colorines, en blanco e negro, como a ajedrez, non sabes? Todo precioso. Tiña as portas de castiñeiro destes. Que bonita. Arranquei todo, mandei de aluminio gris, está precioso. Despois diante todo, hasta diante da porta, todo mesmo. Antes tiña unha leira ali. Todo era unha lameira, aquilo era unha porquería. Botelles aos do PP e puxeronme o asfalto hasta diante da porta. Só por botarles. Estou contentísimo ahora, estou contentísimo ali. Sabes que teño? Teño unhas rosas, teño un rosal, unha maceta. Encantan as flores. Tan preciosas. Hasta non teño que andarlas. E ás veces me cago en Dios. Dixo, que pena destas rosas non ter unha chavala, coño, para darlle estas rosas, Encantada. Esterco das jaliñas, merda das jaliñas. Merda. Están preciosas. Eu daría chunha, tío. Me cago en Dios. Que romántico, Ramiro. Tenía contenta como unha rosa. Quitaría as espiñas para que non te pinche. Ai, que romántico, Ramiro. Que romántico es. A verdade é que estou me sentindo bastante interesada por ti. Pareces unha persoa moi divertida, encantadora. Non sei, podíamos combinar ao mellor para ir ao cinema, que apeteceche, gostas do cinema? Me encanta o cinema. Sabes moito tempo que non vou, me cago na luna. A mí gustaban moito as de Fernando Esteso en Tres Pajares. Non sei quenes son esos. Aquilo é unha maravilla, pero xa non están. Non sei quenes son. Tengo un problema cando vou ver unha película. Pois, ao pasar a luz, quedo-me dormido, empezo a roncar como un camión. Claro. Prefiro non ir, porque ir para montar un escándalo e bajar para non ver nada, prefiro quedarme a casa. Pero podes ir despois. Non, é igual, non teño problema. Non teño fora. Non, que va. Sempre podemos facer máis cousas. Gostas do deporte, por exemplo, dos deportos. A mí me encanta facer o puenting. Sabes que non o puenting. Iso de colgarse, pendurarse de unha corda, lanzarse. É unha sensación fantástica, de verdade. Ten lo que probar, se non probas, Ramiro. Porque penso que ti és un aventureiro. Eu penso que ibas disfrutar con isto, non? Que é unha sensación como de liberdade, como... Ai, como se o mundo, non sei, fora todo teu de repente, sabes? É fantástico, Ramiro. Non sei, non me leva a vida. Ven día conmigo, probamos. Teño medo de abrir majómito só. Porque a min, non sabes, padezo algo do estómago. E cando me poño así coas patas para arriba, esas sacudidas, teño medo de abrir majómitos, non me vai. Xa. Está bueno, non sei, podemos facer máis cousas. Podemos comer, sei un sitio onde fan cocido riquísimo, Xa. Vamos a hacer esta que temos todo pajo, non sabes? Eu a graxa non me vai. Vamos, dulce, en principio, despois mandamos unhas piezas, Arrimámonos ben e bailamos, aí, a ver que la cousa. Eu penso corpo a corpo, que encaixamos ben, ti máis teu, Eu penso que sí. Eu penso que vamos ser unha cousa romántica. Sí, eu penso que podía irnos realmente ben, non? Teríamos que coñecernos un pouco máis, Ramiro. Penso que teríamos que coñecernos un pouco máis. Sí, un pouco máis. A mí parecesme moi divertido, de verdade. Non sei, teríamos que coñecernos máis, e que non di que tal vez é que esto me pone nerviosa. Oye, nerviosa. Sí, tamén. Pero que ni que non sexas ti
Home, da miña vida, a muller da túa. Ai, nunca se sabe. Que lo sabe, que lo sabe. Eu non sei, que lo sabe. Eu penso que podíamos combinar canto antes. Estaba apetecendo moito coñecerte, Ramiro. A mí tamén, a má vida. E físicamente como es? Non é que me interese demasiado o físico, non sei como es. A mí, feo de todo non son mido metro e teño un metro tanto para arriba como ao ancho. Oh, que bonito. É que son moi gordiños, son redondiños como que lindo. Como unha lúa. Como unha esfera. Encanta má lúa. Eu como sei que ti te gustan as lúas. Encanta má lúa. Esos son como unha lúa. Xa me chaman por ali, os vecinos chamanme Carita de Luna. Carita de Luna, encántame. Carita de Luna. Carita de Luna. Pues Carita de Luna. Sí. Non sei, pero por mí xa ia agora aí a buscarte ás portas de Radio Filispín. Espérote aí fora dentro de, non sei, dentro de 10 minutos, déixame que poña, porque agora mesmo estou na casa, estou así un pouco, pues levo unha roupa que non é moi apropiada para ir, non? Porque estou simplemente coa bata e non levo nada por debaixo, entón vou poñerme algo. Me digas iso que xa Agardote na porta. Vémonos agora. Mua, miña anduriña. Vou lavar a entrepierna.